Ben, aquí me trae, non sei se como os de Vigo, que se acaban de falar, porque ese sistema indo teño vivido eu, verdad, presidente? Ben, é certo, sí, en Vigo verdademente radicou Galaxia por moitas razóns. Eu vou entrar tamén un pouco en esas razóns e falar de algúns personaxes e falar da estrategia deles en determinados momentos que, bueno, a moita xente lles pode parecer un tanto estrano, non? Porque había unha serie de xente que estaba en Galaxia ou rodeaba Galaxia, inda que nunca tuvo responsabilidades directas nin nunca executaron política en Galaxia, pero sí forman parte do que é a historia de Galaxia. Ben, eu lexín isto de excepcionalidade, que Galaxia é unha excepcionalidade en si mesmo. E eu me baseo nesto, excepcionalidade como verdadeiramente que algo que se aparta do xeral. Non é unha editorial ao uso, non é unha sociedade ao uso, unha asociación ao uso, sino verdadeiramente que é un instrumento que eles se acomodaron a él para poder verdadeiramente facer unha política cultural. Antes se falaba un pouco malores, e eu vou tratar de procurar non repetir moito do que comentaba, pero si falaba como é o nacimento de Galaxia. E eu vou a facer unha cita, que me permito lervola, que é unha carta de Manuel Gómez Román, que logo volverei a este personaxe, no ano 1947 que dirixe a Castelao. E dille: cando amainou a violencia da persecución e puidémonos mover, con traballos grandes e perigosos pusémonos en percura un dos outros, para nos xuntar os que quedasen con azos para seguir loitando, e remate, e fixémolo. Bueno, pois esta é a idea de Galaxia, como eles en aqueles momentos tan complicados, nos anos 40, que xa se viñan reunindo para tratar de reorganizarse políticamente, eles verdadeiramente logran facer eso e logo logran facer algo tan extraordinario que en momentos políticos é quedarse un instrumento necesario para sobrevivir. Ese instrumento, verdadeiramente, foi cando se creou a Galaxia de 1950, e algo lle teño escoitado directamente a Xaime Isla, que el despois deixou, non por escrito, porque el era moi ágrafo, non? Pero sí nunha longa entrevista que se publica no número 207 de Grial, que ya fai Villalaín, e el ali di exactamente isto. E no caso de Galaxia, deime conta de que podíamos facer unha sociedade anónima, a única forma organizativa que naquel momento podía permitirnos certa liberdade de movimentos. Para de seguido salientar cal foi a finalidade de Galaxia, e di: igualmente a nosa actividade en Galaxia, a nosa actividade cultural, foi unha actividade claramente política. Escolleron este modelo, un modelo mercantil, por algo moi fácil, e que os que andamos no dereito máis, e sobre todo Xaime, que non estaban sometidos a un permiso gobernativo, nunca lle hubieran dado. Galaxia tuvo grandes dificultades, hai cosas tan curiosas, non só como Grial, que fai un momento aquí nos referíamos, que tuveron que retomar xa no ano 1963. Grial é a revista de maior continuidade, quizás das que máis continuidade de España, e nun ranking que hai de revistas culturales está no posto 6º. Eu calculo que estaría no primeiro ou segundo. Só hai unha revista cultural que supera a Galaxia, que El Ciervo. O que pasa é que El Ciervo nace no ano 50 e nace nunhas condicións moi diferenciadas a Grial. Primeiro, é unha revista que sai en Barcelona, como todos sabedes, que vende man e só estaba protegido pola Asociación Nacional de Propagandistas Católicos. Esa relación que verdadeiramente nos no tempo, non? Pois eso que se crea no ano 50, xa no ano 1949 tiñan suscrito, había un compromiso de suscripción de accións, e verdadeiramente os primeiros que digamos que suscriben accións son a familia Isla Couto, a familia Álvarez Blázquez,
a familia Mejide González, Viñas Cortegos e a familia Fontela Méndez. Por que xa se podían suscribir no ano 49? Bueno, porque eles verdadeiramente utilizaron unha fórmula que a constitución de sociedades de xeito sucesivo, non? Que é unha modalidade de fundación das sociedades anónimas e que os promotores ofrecen ao público suscribir o capital e pasar a formar parte da sociedade proxectada. Eles, nese tempo, no ano 49, ten xa un programa claro do proxecto e abren un período de captación de capital mediante unha adecuada publicidade. En Galaxia agardamos, como outros moitos documentos, ese programa fundacional. E hai algo que eu vos quero trasladar e leo, non? Dice, ali adoptase o nome de Galaxia e porque Galaxia e o seu significado que non só abrangue os problemas do noso país e das súas xentes, senón tamén a raíceira máis universalmente profunda dos valores humanos, no que tais problemas atopan súa cabal liberación. Quérese dicir, a nosa inquedanza non procurarse unha auténtica dimensión de universalidade para raíces orixinais que trata de afondar. Nada sería salvo inútil vaidade local. Velaí a plena justificación do símbolo escollido como denominación para a empresa, a constelación Galaxia, nome e camiño da nosa terra a través de todos os ceos. Ben, daquela a intención dos fundadores era alcanzar un capital de 500.000 pesetas e con accións a 1.000 pesetas cada unha. As dificultades foron tan importantes porque logo os doara o resultado desa suscripción. Pero no 25 de xaneiro de 1950 hai unha carta de Piñeiro a del Riego que lle di: non é moi fácil este asunto de facer accionistas, polo menos para min. Xa procurarei mandarche algún máis dentro duns días. Estas circunstancias levaron que na primeira ata recollen o seguinte e acordan que se recabe dos accionistas o desembolso do importe das accións suscritas mediante o pago mensual de 100 pesetas por cada unha delas, porque as circunstancias levabanlle a ter que dar esas facilidades. En a número 3, na ata número 3, propónse que se estableza unha pausa de 2 meses na realización dos cobros das accións. Pois ben, no ano 53, recoñécese que só se tiñan desembolsado 140.000 pesetas, moi lonxe dese medio millón de pesetas. Quero resaltar todo isto para que nos demos conta cuáles eran as súas dificultades. Naqueles anos 50 xa máis foron capaces de ter empregados. A única persona que recibían de Galaxia algún diñeiro era o propio Ramón Piñeiro, que se lle nomeou director literario, e que foi director literario prácticamente durante toda a súa vida. Piñeiro foi conselleiro poucos meses que lle quedaban de vida. Pouco antes de morrer, Piñeiro nomeouse, eu xa de sobra levaba anos en Galaxia, e se lle nomeaba conselleiro polo recoñecemento que iso supuña. Pois ben, esas circunstancias tamén Malores aludiu, que logo tamén un pouco aludarei, esas 1.000 pesetas que cobraba don Ramón. Bueno, eso verdadeiramente encubrirse por dignidade de don Ramón Cabanillas que o Consello, que Galaxia, lle pagara esas 1.000 pesetas, que en verdadeiramente pagaba esas 1.000 pesetas, como ben dixeches ti, isto era desa maneira, non? Pero, bueno, por dignidade, eu creo que o que facían é que se embolsaban. Ben decía que aquel primeiro Consello estaba formado por as persoas que dixo Malores, e o que quería salientar é que todos os membros do Consello de Administración tiñan ocupado cargos no Partido Galeguista.
pero dun xeito ou doutro todos foron sancionados. Falando fai pouco con Pablo, que está aquí presente, e falando do seu avó, eu tiña serias dúbidas e máis ou menos sabía por que razón, pero ele fixo unha declaración. Todos os funcionarios prácticamente os do 36, e os que tendes o mellor máis idade me podedes correxir, decir todos é moi complicado. A maioría dos funcionarios víronse obrigados a facer unha declaración. Incluso a declaración de Fermín Penzol, que se garda na Fundación, é moi curiosa. Sendo rexistrador, tamén se lle obliga a facer esa decisión. Pero esa composición do Consello levou a Piñeiro a decir o seguinte, que eu quero vos tamén trasladar para ver cal era as sensacións e as dificultades que tiñan. Di, no libro da miña acordanza, di: Eu neso non intervín para nada, porque ao principio aínda estaba en Madrid e tiña que presentarme todos os meses ás autoridades. Pero continúa e di: A miña postura fronte a aquel proxecto inicialmente foi máis ben cauta, por varias razóns. En primeiro lugar, porque tal como expliquei a Xaime Isla, aquela concentración de figuras galeguistas no Consello da Editorial podía parecer unha provocación. Despois, tampouco vía claro como se podía montar unha editorial nunha situación política como aquela, cos problemas de censura que había, sen desgastar a cuestión económica que eu vos acabo de trasladar. Ben, eso non significa que Piñeiro non colaborase con Galaxia. Acabo de decir que ele é a primeira persona que cobra un diñeiro da sociedade. Pero sí, por contrario a él, e eu aquí volo traslado como teño vivido, é Xaime, que é o impulsor, e así o recoñece Del Riego. Del Riego decía algo que a mí me resultou sempre moi definitorio, non? Decía dos tres, decía: Ramón é un diésel, Xaime é o enxeñeiro das ideas, e a máis repetía por menos 3 ou 4 veces, porque ele era así decisivo, e eu era o executor e era quen executaba as ideas dos demais. Pois ben, a formulación xurídica dese que el chamaba soñador e que eu acepto de bo grado porque eu viví moitos anos con Xaime. E como el adopta a organización, que era importantísimo, non? Como elaborar, como sobrevivir a esas situacións, non? Como era unha sociedade de formación sucesiva, eles fan a asamblea de Galaxia, que se dice que a asamblea fundacional non é certo xurídicamente. É unha asamblea onde dan conta do que ten feito e de cual debe ser o Consello de Administración. Eso sí, xurídicamente podíase permitir. Galaxia é no fin dese ano 50 cando se inscribe a escritura de fundación. Bueno, pois nesa asamblea resulta nomeado, como ben dixemos antes, o Consello ese e o anticipou Malores, e se nomea conselleiro delegado a Isla, que é o que realmente queda encargado de escriturar eso. Miraide, isto é algo que a mí me axuda máis a ver a dificultade que tiveron. A Santiago asistiron 23 accionistas en persona e 31 representados. Quérese dicir, en aquel momento, o compromiso de Galaxia, 25 de xullo de 1950, eran 53 personas que representaban 63 accións, que non é certo que foran 63.000 pesetas. Como ben logo adiantei, na primeira ata e na segunda, olles, que hai xente tal. Eles incluso, e temos algún recibo, perdemos, en 75 anos, pérdese en bastante documentación, non? Pero si nos consta
de recibos, emitiron recibos para que foran pagando para contra unha conta na Caixa de Aforros, non? Bueno, e algúns desos temos, non? Ben, incluso de todos estos, verdadeiramente, prácticamente, todos tiñan tido compromiso, que eu sempre denomino eso da idea, a causa, ou tiñan sido militantes das mocedades galeguistas ou do propio Partido Galeguista. Pero aquí empezan as curiosidades de que se leemos con atención aos accionistas. Con un problema. As primeiras accións, as primeiras 500 accións, foron feitas ao portador. Bueno, non era razón menor. Naide tiña por que enterarse quen iban a ser os accionistas de Galaxia. Era unha cautela. Pero logo, máis adiante, cando verdadeiramente se fai a seguinte ampliación, xa nos anos 70, verdadeiramente se pasan a nominativas. E aí é cando temos unha relación veraz de quen foron os primeiros accionistas de Galaxia. E así como eu decía que había parte deles eran antigos militantes, prácticamente todos sancionados. Sí é certo que cando un repasa a lista, bueno, se atopa con curiosidades excepcionales. Antes, Malores decía que tiñan elexido a don Ramón Otero, bueno, porque tiña autoritas, ninguén o dubida. Pero, no principio, isto eu non sei, non teño tal, verdadeiramente, quen dirixiu, en parte, aínda que non era o executivo, era Gómez Durán, ou Gómez Román. Gómez Román, que é vicepresidente de casi todo, chega a ser vicepresidente dunha segunda empresa que logo, se me dá tempo, porque eu vexo que o tempo voa, pensei que me podía poder chegar a contarvos moitas máis cousas. El era vicepresidente de Galaxia, pero verdadeiramente eles o recoñecían como que seguía sendo o secretario xeral do Partido Galeguista. Gómez Román, para min, é unha figura totalmente sorpresiva, non polo que ten feito, senón como Gómez Román sobrevive á Guerra Civil. Gómez Román foi candidato no Frente Popular. Gómez Román foi concelleiro de Vigo. Gómez Román era o secretario xeral do Partido Galeguista. En cambio, Bóveda, que tiña unha posición moito menor no partido. Non vamos a comparar logo cuáles son os socios dele. Verdadeiramente, Bóveda, que un home que goza do cariño de toda a sociedade pontevedresa, e máis, da sociedade da burguesía. Bóveda, como sabedes, é quen crea a Caixa de Aforros de Pontevedra e a alma mater, verdadeiramente, da Diputación de Pontevedra, etc., etc. Naquela Diputación, hai que decilo, cando esas cousas, traballaba Álvaro Gil e Antonio Fernández. Ambos os dous, Antonio Fernández, que logo tuvo tanto éxito empresarial, son depurados inmediatamente. E Álvaro Gil pasa 3 meses en San Simón. Circunstancias históricas axudan a él e a outros máis, e axudan dun xeito ou outro a Galaxia, e que Galaxia se poida consolidar no tempo, porque no ano 1935 José Fernández, irmán de Antonio Fernández López, quedase en subasta pública co matadeiro de Mérida. E ese matadeiro que queda no bando rebelde é que verdadeiramente mantén en parte as tropas franquistas, e logo colateralmente tamén falaría dun accionista curioso da nosa sociedade que tamén está dentro dese grupo. Álvaro Gil, despois daqueles 3 meses, chega a unhas circunstancias e unha situación personal envexable en aquel momento. Dáselle un salvoconduto para poder transitar todo o territorio nacional. Bueno, son casualidades, pero esa casualidade sí verdadeiramente axuda a Galaxia. Aí está Antonio Fernández, Álvaro Gil
non entra no Consello de Administración, dáselle ese órgano técnico que era, ni máis ni menos, ese órgano técnico, logo algo teño que falar del, pero vos adianto e anticipo, non só cal era a miña idea, sino algún deles. Era, digamos, a participación, non só dos accionistas, porque para iso xa tiñan a Xunta Xeral, sino aqueles outros irmáns que non suscribiron accións ou non estaban no grupo. Pensade que unha das cousas que sempre, eu teño escontado moito a Xaime, dicía, nos permitía a sociedade reunirnos sin grandes peligros da policía. A pesar que, curiosamente, a Xunta Xeral de Galaxia é suspendido en 2 ocasións, unha no ano 53, por orden gubernativa, horas antes da súa celebración. No ano 1951, a ese home tan excepcional que sempre que acabo de falar de Gómez Román, el entra na Real Academia, lee o seu discurso en Vigo, porque era vigués, lóxicamente, pero horas antes do seu discurso, o gobernador dice, oiga, usted ten o que facer en castelán. E tuvo que improvisalo e facelo en castelán. Ben, ok, vamos. Entón, estaban esos militantes, pero hai unha serie de accionistas que eu, primeiro, vou a decir aqueles que eu creo referentes en cuanto a sí, militantes, e vou a ser xa breve porque, primeiro, o tempo se me tan riba e porque falar deles para vos vai a resultar moi coñecido, non? Pero quero citalos, non? Ramón Baltar Domínguez, aquel médico que non pudo chegar a catedrático de universidade polos seus antecedentes políticos, e aquel home que era tan valeroso que atendía aos fuxidos no seu sanatorio en Santiago. Teño máis aquí para falar dele, pero creo que abonda e, sobre todo, tamén é un homenaxe de recordo para ele. Antón Beiras, o oftalmólogo que residía en Vigo xa moi tempranamente, no ano 46, e que non aparece neste Consello, pero inmediatamente é nomeado conselleiro de Galaxia. Non sei por que circunstancias, no mellor de algún tipo de que ele non estaba ou calquer cousa, non? Aquel home que compartiu conmigo, el non na idade, porque el morreu no ano 68, era moi novo, pero si compartiu a amistade dunha persona que eu quero citar e íntima para moitos de nós, pero íntima tamén para Galaxia, que era o Padre Seixas. A primeira homilía que se di en Vigo, polo menos en galego, era de Antón Beiras, que era un social cristiano, é que el militou no Partido Comunista, non? E neste libro que acabamos de editar, tan maravilloso, que eu vos recomendo que leades das memorias de Carlos Núñez, hai unha cita maravillosa, de que fan unha reunión na súa consulta e lle di Beiras, tú, Carlos, ponte aí nese sillón como o seu te estuvera observando e explicándole aos demais por se acaso las moscas. E outro que non quero deixar tamén de citar, por varias cosas, primeiro porque son ourense, segundo polo que significou tamén na propia sociedade e porque tamén eu me sinto unido a él, inda que eu non tampouco isto o puiden coñecer, porque el morreu no ano 57, é un veciño voso, que é veciño meu, que é Manuel Peñarrey, que era de Cotobade, e que verdadeiramente foi presidente do Partido Galeguista e foi tamén un dos primeiros accionistas. Pero, bueno, ahora ven o que non saiba ou que non teña vivido na transversalidade dos fundadores ou na transversalidade do que sigue sendo hoxe Galaxia políticamente, é moi difícil de comprender. E é fácil tamén. Vou a facer unha escolma de algúns accionistas. Curiosamente, teño casado de todos, ainda teño máis que podíamos citar, pero se escollín uns poucos. Celso Candeira, que naceu na Guarda, e foi alcalde no 1931, pero era unha xestora no ano 1931, non era un alcalde electo. É acusado de masón como parte dos
dos comerciantes e emprendedores e, sobre todo, dos indianos da Guarda por un brigada da Guardia Civil que se atreve a decir nun informe, dice, todos los que estuvieron en América, todos son masones. Bueno, leváronos a moitos, pero moitos deles logo pasaron a súa culpa. El foi sancionado, pero no ano 40 foi indultado. Bueno, tamén é un personaxe que me faltan algunhas cousas. Pero que é un dos primeiros tamén accionistas de Galaxia, xa, aquí teño un salto, que me perdonades, vou saltar a outros. É curioso, porque, bueno, hai aquí algunha cousa. É verdade, bueno, vamos a ver. Este home foi secretario da Cámara de Comercio con un personaxe excepcional, que algúns dos que estamos máis vellos, sobre todo, Xesús vai a sonarlle moito. Foi secretario na Cámara de Comercio con Tomás Pérez Lorente, que era un enxeñeiro, pero que fora militar tamén, non? E que, bueno, foi un alcalde de certa zona por unha serie de circunstancias. Pero onde atopamos de novo a Candeira? Foi, dende 1957 a 1960, presidente da Autoridade Portuaria. Daquela chamábase Xuntas de Obras do Porto. Logo falarei de outro personaxe que tamén era accionista de Galaxia, que tamén foi presidente da Xunta de Obras do Porto. Logo volvo a citar a Xosé Nogueira Dalmás. Algúns destos xa eu coñecinos, trateinos pouco, pero sí os coñeci. E nos tratei, digamos, como accionistas de Galaxia. Eu sei que estos son accionistas de Galaxia non fai tantos anos, sino andando buscando e remexendo papeles. Nogueira Dalmás foi un home, digamos, moi importante na economía viguesa. El era de Santiago e chega no ano 45 a Vigo. Inmediatamente, nese ano, se é nomeado, preside unha empresa tecnolóxicamente importantísima para Vigo, que foi Frigoríficos de Vigo, que é moito anterior a Pescanova. Pescanova era o ano 1960. Foi presidente da Cámara de Comercio, do 72 ao 78. Vicepresidente da Caixa de Aforros. Foi presidente da Casa de Aforros no 78 ao 79. Eu xa conocín máis ou menos a Nogueira en esa época e aparte tiña relación cun neto. El consolidou o Colexio Universitario e logo con Alfonso Paz Andrade foi fundador da Feria Internacional da Pesca. E logo ven un personaxe que nos parece moito máis contravertido, e logo polas circunstancias personales dele. Antonio Alfageme del Busto era o herdeiro das conservas Miau, Alfageme, os famosos alfagemes, que é un, digamos, das organizacións máis poderosas nese eido en España, sigue sendo, foi nada máis que nada menos que 32 anos, non? E deixou de ser pola morte, tuvo unha morte moi rocambolesca deste señor, non? Foi presidente de Casamar, que a Casamar é anterior. Casamar chegou a ter 2.500 traballadores. E eu teño unha relación histórica con Casamar. Desde o 60 ao 68, outro presidente da Xunta de Obras dos Portos que é accionista de Galaxia. E en aquel momento sustituiu a quen vos citei, a Celso Candeira. E foi incluso presidente do Celta. Isto, nunha cidade como Vigo, en aquel momento era casi o máis importante. Non sei se seguir, vou a por tres máis, pero moi breves. José Ramón Fontán González, tu supoño que te lembras del. Non, logo falamos en privado que iramos, non? Bueno, eu coñecín a este home, era abogado en Vigo, sempre foi
unha persona moi querida. Toda a súa vida foi secretario do Real Club Náutico. Administrou a herdanza de seu pai, que era, digamos, dos maiores accionistas, entre outras cousas, de tranvías, non? E incluso do tranvía de Mondariz a Vigo, que aí podíamos falar de don Enrique Peinador. Ou podemos falar despois o significado de algunhas datas, porque logo ao final teño que sacar peito e do significado de Galaxia. Rafael Olmedo Limeses, pontevedrés, que tuvo moita relación con Galaxia. Era dos máis vellos ou dos poucos, ainda fai uns anos antes de morrer, que acudía de cando en vez ás xuntas xerales de Galaxia. E eu deixei atrás, de propósito, algo que eu me atrevo a falar del, pero non teño o dato máis que fehaciente. Hai un accionista que é Antonio Valcárcel. Eu supoño que este Antonio Valcárcel é Antonio Valcárcel García, o famoso neno que iba a emigrar a América e quedouse no ano 1903 en Vigo e creou un emporio extraordinario e creou a panificadora máis moderna de España, que tamén traballou no seu momento, como non podía ser de outra maneira, para o exército rebelde. Destos que vos cito, Alfageme, Antonio Valcárcel, poden ser, e isto é pura especulación, quen verdadeiramente salvaron, o mellor dunha morte certa, a Román. Por que? El, aos Alfagemes, fixo a fábrica, que é unha fábrica preciosa, que é un monumento á industria, pero tamén fixo a panificadora, ese tristemente que está ali caíndose, non? O arquitecto foi el. Tiña unha amistade máis que personal. Parte desta xente chegou a ser accionista, digamos, verdadeiramente por petición, e que verdadeiramente podía ter esas posibilidades, que ele era de Vigo e tiña unha relación que non podían ter nin del Riego nin Xaime. Bueno, Xaime estuda en Vigo, pero Xaime a Guerra Civil o pilla con 22 anos, non? O sea, a relación ben verdadeiramente del. Isto tamén non deixa de ser unha estrategia. A min, hombre, eu non podo, naide deixo iso por escrito, pero si non deixa de ser unha estrategia de encubrirse, non? E tamén é certo que eles incidían nesa vida, porque xa os irmáns de Xaime estaban en Celtia, os Fernández entran en Celtia por eles e por Ovella, e así se vai creando un entramado industrial que nos leva a estas consecuencias e estas circunstancias. Incluso, se nos retrotraemos, eles xa ten presencia. Eu creo que hai dúas datas excepcionais na historia da cidade de Vigo. 1881, que é a creación da Xunta de Orbas do Porto, e 1911. Pero no 1911 xa hai xente que logo meteu no Partido Galeguista, que é a creación de tranvías de Vigo. E que moitos deles, como vos decía antes, xa a familia ou eles estaban en tranvías. Quer dizer, todo é un conglomerado que, digamos, que eles tamén se valeron deso. E dai a súa verdadeiramente situación nunha sociedade difícil, pero que eles foron acomandando aos seus intereses, sin perder verdadeiramente o que pretendían. Miraide, nos estatutos de Galaxia, nestes primeiros estatutos, que son unha maravilla, eu tiña para proyectar aí unhas cousas e tal, pero, bueno, vou dicindo, isto sí que vou ter un pouco que ler para non saltarme, non? Nos primeiros estatutos son un exemplo verdadeiramente de goberno, non? E entonces eles dicían unha cousa, e foron mudando. Este sistema de goberno foi mudando segundo as necesidades e a propia transformación da sociedade, pero sempre na defensa desa idea, que eu sempre son moi incisivo neso, non?
e baseada nos principios galeguistas de irmandade, isto se di, solidariedade, transparencia, pluralidade e transversalidade. E iso se recolle no prospecto que eu xa vos falei antes, máis ou menos esa cosa. E como eran esos, como eles se gobernaban, non? Bueno, eu vou a citar algún artigo necesario para entender tamén que pretendían e como funcionaban. No artigo 6, en cuanto a capital e accións, incluso está nun galego, non xa dice aicións, non poderán ser suscritas e posidas máis de 10 accións por cada accionista. Isto vou nos retomar despois en que deu lugar a resolver este problema xa en tempos máis cercanos a min. Outra medida sobre o capital que era o principio de garantía na transmisión desas accións, non? Isto tiñan outras moitas sociedades, ainda a veces se sigue mantendo, non? E que era que agás nos casos de herencia tiñan que ofrecelas primeiro á sociedade e logo se daría opción a que poideran ou non vendelas. Cando falábamos antes, isto indica verdadeiramente que tamén esas normas de disciplina moral vémola no artículo 36. Dice, retribucións. O cargo de conselleiro será en principio gratuito, percibindo somente os gastos de desplazamento ocasionados polas xuntanzas do Consello ou cumprindo os servicios encomendados pola sociedade. Non embargantes, a Xunta Xeral poderá acordar establecemento dunha participación nos beneficios ou unha retribución fixa e como compensación polo traballo personal que rindan todos algúns dos conselleiros. Bueno, voume retirando. 5 minutos. Deixos para rematar. Vou a rápida. Bueno, isto é algo que é unha das cousas que mantén incluso o espírito de Galaxia. En Galaxia, como sabedes, nunca se repartiron dividendos e nunca ninguén dos que se sentaron ou nos sentamos no Consello temos cobrado nada. Mais ben de cando en vez ter tido algún tipo de axuda e de atención. Pero esos foron outros tempos e agora esperemos que non volvan. Bueno, o Consello Técnico que tú falaras, que era o artigo que te tenía e tal, bueno, pero logo quería así falar dunha data importantísima, penso eu, para a Galaxia, que é o 1958. Esa reunión de Santiago, que máis ou menos todos coñecedes, e eu aquí só vos quero citar aquel documento que encargaronlle de ler a Xaime, que se titula Galaxia, e que eran, nada máis que menos, eran marcarse unhas liñas programáticas que viñan xa de vello, pero aseveradas. O primeiro era crevar o isolamento moral que nos anos de terror foran producindo no ánimo individual, aquela carta que leíamos de Gómez Román a Castelao, conseguir que a personalidade diferencial de Galicia se fixese presente fora da nosa terra, tomar contacto coa mocidade universitaria, vou saltando un pouco, organizar o estudo sistemático da realidade económica de Galicia, aí nace, entre outras cousas, quizáis en aquel momento a mellor revista de estudios económicos regionales, que foi a Revista de Economía de Galicia, que é do ano 58-68, e que quero que quede moi claro que desapareceu verdadeiramente porque no ano 68 logra Galicia ter unha facultade de economía. Nin máis nin menos deixou de existir esa revista. Dotar Galicia a máxima autonomía cultural. Estamos no ano 58, no ano 63 aparece isto a Fundación Penzol, e logo non vos vou citar, o ano 71 o Instituto da Lingua Galega, logo ven as outras fundacións, etc. Eles tiñan un sentimento claro que tiñan que tratar de darlle ao país aquilo que non podía nese momento histórico ter. Eles bomben o alento moral e material ás persoas con vocación aos servicios, valores e intereses de Galicia. Hai becados, algúns que podemos falar, viven, por lo tanto. E logo o sétimo era a súa máxima preocupación, que é preocupación na segunda acta, que é o estudio científico do noso idioma. Na segunda acta encárganlle a Piñeiro unhas normas. Era a necesidade, era o que había. Pero, polo menos, esa foi a súa preocupación hasta o día de hoxe.
E logo xa remato, presidente. Pero estas dúas cousas... no ano 70 ves obrigado a constituir unha sociedade que se denomina Artes Gráficas Galicia, Establecimientos Reunidos de Tipografía. Eso se créase porque o Faro de Vigo deixa de publicar, pecha a imprenta, nunha palabra, non? Pasan a ser socios de Galaxia minoritarios. A sociedade era unha sociedade de 8 millóns, 6 millóns e pico por de Galaxia e 1 millón a algo Faro. Falo de memoria, pero tampouco son datos máis alá que interesantes. Pero darvos conta que nese ano, o Consello acorda o 17 de xuño do 72, do capital pasar de 500.000 pesetas a 10 millóns de pesetas. Si daquela foi tan difícil chegar a 500.000 pesetas, este era un disparate. Ese disparate cumpliuse, por unha serie de personas, sobre todo dunha persona que pon un diñeiro e que esa persona, teño que dicilo, é Xaime Isla, e entonces él dice, pero si vamos a 10 millóns, rachamos todo o que vos acabo de contar. Alguén vai ter o control de Galaxia. E iso é verdadeiramente a morte de Galaxia. Galaxia non pode estar controlada por unha persona ou por un grupo capitalista. Galaxia ten que quedar fora, digamos, do que o mercado. Galaxia nada máis o que fai Xaime, e isto, a ver si vos dou aquí, Galaxia, nese ano, suscríbese a favor de Penzol, que era a única fundación que tiñamos naquel momento, a cantidad de 7.328.000 pesetas. E pasa a detentar Penzol o 73,28%. Como era unha fundación, verdadeiramente quedaba fora, digamos, do comercio dos homes, digamos, unha maneira, a pesar que eso tamén ten a súa historia. Vou dar xa un paso, vou adiantarme. Ano 2013. No ano 2013 temos que facer unha ampliación de capital. E entonces a situación, tiñamos dificultades de como suscribir, desembolsar ese capital que digamos, que sacábamos a suscripción. E aí, como xa no ano 1987 se tiña creado a Fundación Isla Couto e a Isla Couto tiña posibilidades, a Isla Couto pasa a adquirir o 29,40% do capital de Galaxia e Penzol queda co 46,34%. Quérese dicir, o 75% do capital de Galaxia é das fundacións. Isto non é unha cousa menor, nin vayades a creer que algo que se nos veo a cabeza. Aquí tiñámoslo máis claro. Así como nos 70 non había aínda unha lei de fundacións, as fundacións eran competencia ao Ministerio de Educación, ainda tiñamos unha serie de dúbidas, pero como tanto Penzol como Isla Couto e tamén a Fundación Otero son de interese galego, o protectorado da Xunta de Galicia, se hai calquera intención de venda ou que sexa, non é que poida, ten que intervir. Polo tanto, isto que ven dese inicio, deses estatutos do ano 50 ata aquí, que, digamos, todo un decurso xurídico, seguimos mantendo esa posibilidade. É responsable das autoridades, polo tanto, do pobo galego, que Galaxia poida pervivir todas as primaveiras que sexan, non? Eu podríamos contar, xa teño un aviso, vaime sacar un panuelo desto, pero eu como teño aquí por escrito, e isto teño que decilo porque é necesario, porque aparte tamén é unha declaración personal,
e que o millor non nos levemos a engaño digamos, interpretemos mal algunhas cousas que eu dixen. Eu digo aquí, sirva esta achega neste 75 aniversario da Fundación de Editorial Galaxia para rememorar e facer xusticia a aqueles galeguistas que tiveron a valentía nos momentos históricos ben difíciles de crear unha organización que tivo un papel relevante na preservación da nosa cultura e permitiu a transmisión ás novas generacións. Para quen vivimos parte da nosa vida na ditadura e a sufrimos directamente nas nosas vidas e familias, podemos comprender con máis facilidade os perigos e os medos daqueles tempos. Tócanos agora termos a responsabilidade de chegar ás novas xeracións a idea. Patricia xa se rí como no seu día denominou, porque este é unha constante en min, Lousada Diéguez a causa galeguista, que foi, pasa que non temos por escrito, o que lle dixo Otero Pedrallo, dice, xa está ben, Ramón, ponte a traballar pola idea. Moitas gracias.